No tema da robótica dentro da minha aula, como focalizo? Pois en tres puntos básicos: na utilización do Scornabot, na utilización do Makey Makey e despois tamén a utilización do Ozobot. Para o Makey Makey, a mí parece unha placa espectacular para os nenos de infantil, porque poden lle poñer a multitud de xeitos que transmitan a corriente para que les podan tocar e facer mil cousas. Creamos unha boca con os dentes, a ver, unha boca con os dentes, os nenos aí sacaron 4 ou 5 dentes, e despois por debaixo, pois metimos nunha caixa de cartón, e os nenos con unhas pinzas, destas metálicas, tiñan que sacar os garbanzos sin facerlle dano a boca. O ano pasado na clase traballamos o tema dos alimentos e a hora de distinguir os alimentos entre dulce, salgado e amargo, pois fixen un programa no que eles tiñan colectado un limón, pois un zume, unha tónica, porque o amargo, entonces o que tiñan que ir facendo era ir probando. Outros dos que uso, pois é o Ozobot, sobre todo ese sí que o uso nun proxecto que tamén fixemos este ano, foi para repasar as normas que temos agora tan na actualidade do COVID. Entonces, pois aí propuxenlles un laberinto e eles pois tiñan que levar o robot intentando evitar as cousas que non podemos facer e tiñan que levar o Ozobot ao final evitando caer nas cousas que non. Utilizamos tamén o Ozobot representando os diferentes aparatos circulatorios. Entonces, tiñamos a silueta pois do aparato digestivo e, como sabedes, o Ozobot ten diferentes códigos. Entonces, facíamos que entraba pola boca, no estómago escudemos outro código que é o de spin, que fai unhas voltas e despois sabe, facía o recorrido enteiro do intestino, por o intestino pois puñamos de que a velocidade fose lenta porque é un proceso uso, é o Scornabot, que ese sí que me parece moi sinxelo para utilizar en infantil e que me parece tamén moi práctico para traballar a lateralidade con eles e empezarlos a traballar o tema do pensamento computacional. Teñenlles unhas fichas creadas en Velcro con números. Entonces, primeiro, escriben eles o código, axudándoles en un plan, pois un para diante, dous para a esquerda e tres para diante. Entonces, despois eles leen ese código que teñen unha tarxeta e metenlo seguido para que se vayan aficionando, acostumando a meter o código entero, non só pois a tramos. Empezando con o Scornabot de 5 anos, sí que son xa capaces de meter un código completo e sin axuda vendo, vale decir, sin esa irrazoar, e si vai mal é por algo, non é decir vai mal por nada, non vai mal porque non, ou non tes agarrado a terra, ou porque en vez de un 3 pois era un 2. Si que os fai pois pensar e razonar.